O Encontro Arqueolóxico do Barbanza vivirá a súa 19ª edición o 28 de febreiro e o 1 de marzo. Hai 150 prazas disponibles e hoxe ábrese o prazo de inscrición. Unha actividade que non pode faltar en Boiro é o Encontro Arqueolóxico do Barbanza. Xa é unha proposta habitual no Concello e neste 2026 desenvolverá a súa 19ª edición entre o 28 de febreiro e o 1 de marzo. Como todos os anos, empezamos as xornadas con representantes a nivel de España. Neste caso, abrirá as xornadas Ignacio Martínez, falando neste caso da Sima dos Huesos. Seguirálle nesta ocasión Antonio Salas. E despois pola tarde, como todos os anos, neste caso chegarán os temas a nivel de ámbito galego. Falarse, por exemplo, da Torre de Meira, tamén se falarán de dúas intervencións realizadas aquí, na Serra do Barbanza, unha delas que, na Alta Idade Media, en xeral, na Serra do Barbanza, é a que se levou a cabo nas Mamoas, principalmente no Concello de Boiro. E o domingo clausurarás este encontro arqueolóxico. A man de 3 mulleres que nos traerán diversos temas, neste caso, un destacado sería a vida cotidiana no xacemento de Calafollut. A Concelleira de Cultura, María Outeiral, afirmou que se trata dunha proposta que pon a Boiro no mapa internacional da arqueoloxía. Se trata un pouco, de facer e intentar integrar a nivel nacional e a nivel galego estes encontros. Estamos moi agradecidos porque todos os anos temos uns invitados especiais, uns invitados que levan moitos anos traballando en este aspecto patrimonial e que, ademais, cada un deles sempre ven a poñer o seu graniño de area con moito interés e con moito entusiasmo ao noso Concello. Este ano os encontros arqueolóxicos realizaránse no Pazo de Goiáns. Un entorno maravilloso, ademais, para falar deste tema, así que esperámosvos, agardamos que sempre, a verdad que sempre temos usuarios fijos, veciños e veciñas de Boiro que van todos os anos, porque sempre lle gusta moitísimo estes temas, e invitamos a toda a contorna a que aparezca ou que veña a visitarnos e a coñecer un pouco máis en profundidade estes temas arqueolóxicos. As persoas interesadas en participar poden inscribirse dende hoxe e hai disponibles 3 opcións. Neste caso, para inscribirse na nosa página web, no centroarqueolóxicodobarbanza.org, e hai 3 modalidades. Hai a modalidade, neste caso, docente, a modalidade de créditos de USC, de doctorado tamén da USC, e neste caso a modalidade libre. Despois, son esas modalidades, hai unhas 150 plazas divididas nas modalidades que acabo de comentar, suélense encher neste caso. Ademais, os días 7 e 8 de marzo desenvolveránse unhas visitas ao Mosteiro de San Xoán de Poio, a Illa de Tambo e o xacemento da Corte do Santo na Pobra do Caramiñal. Para asistir tamén é preciso anotarse de forma previa.